o meu saludo e o meu agradecimento á señora concelleira do Concello de Santiago e ás señoras diputadas aquí presentes. Moitas gracias por estar aquí connosco. Benvidos os asistentes a este encontro que debe moito de súa organización a esa labor incansable dos patronos, as patronas, en este caso da Fundación, e aos membros directivos da Asociación A Naval Galicia. Bueno, dito isto, eu quería decir unas palabras, aparte de saludar a todos os presentes e a todos os que nos poden estar escoitando a distancia, unas palabras en recordo a unha arquiveira moi conocida que é Vicenta Cortés. Falaré en castelán. Inauguramos hoy, 1 de abril de 2022, las cuartas jornadas de la Fundación Orga Gallego, organizadas conjuntamente por la Fundación de este nombre y por la Asociación Babad Galicia, bajo el título As Mulleres na Información en los Centros de Memoria. As Mulleres, las mujeres de la información, en la información y en los centros de memoria. Se convoca como una ocasión para reflexionar y dialogar acerca de temas como las mujeres en los archivos, bibliotecas y museos, sobre el lugar que las mujeres ocupan en la memoria colectiva o sobre proyectos para aumentar su visibilidad. Puesto que estas jornadas están dedicadas a las mujeres del mundo de la documentación, me ha parecido oportuno dedicarle unas palabras a las profesionales que se cruzaron en mi vida profesional de archivero, pues he tenido la suerte de estar rodeado de valiosas colegas y colaboradoras. Y esto fue así desde que me incorporé a mi destino en la Inspección General de Archivos allá por 1966, en que era un pimpín, hasta que pedí la excedencia del cuerpo facultativo en 1988. Y también después, y si no, véase la nómina de patronas de la Fundación Orga Gallego: Isabel Buján, María García Mirad, Olimpia López Rodríguez, María Dolores Pereira Oliveira, organizadoras de este evento. Me refiero, como conviene a estas jornadas, a mujeres profesionales del mundo de la documentación y concretamente archiveras, que las patronas también lo son. Colegas, compañeras, amigas y algunas maestras. En la Inspección de Archivos, Isabel Moiño y Paloma Barrio. En mi destino, en el Archivo Histórico Provincial de Pontevedra, Dolores Barahona y las colegas de otros archivos del Estado. Mercedes Freire, Daría Vilariño, Concha Varela, María Jesús Álvarez Coca. En mi etapa en el Archivo del Reino de Galicia, Mariola Suárez, Beatriz Díaz y las alumnas de la Escuela Taller, hoy profesionales competentes. De todas ellas guardo amables recuerdos y en algunos casos colaboraciones y una entrañable amistad. Pero hay tres que, además de colegas, compañeras y amigas, fueron maestras: Vicenta Cortés, Orga Gallego y Antonia Heredia. De las tres he tenido oportunidad de decir palabras elogiosas y merecidas, pero hoy quiero recordar, porque hace unos 54 años que se cruzó en mi vida, a doña Vicenta Cortés Alonso, por quien guardo especial veneración. La doctora Vicenta Cortés se hizo cargo de la Inspección General de Archivos el año 1973 y su llegada fue como la caída de un meteorito en un mar tranquilo. La laboriosa pero apacible oficina, dirigida anteriormente por don Antonio Matilla Tascón, sabio, venerable y afable caballero, minucioso en sus escritos y un tanto jerárquico en sus relaciones, fue sustituida por un torbellino de actividad desenfrenada donde una iniciativa se sobreponía a la otra. Por primera vez se enviaron a los archivos históricos provinciales las listas de novedades bibliográficas o las referencias a los clásicos de la archivística y las ciencias auxiliares, mediante boletines que contribuían a actualizar los conocimientos de los profesionales y a facilitar las peticiones para sus bibliotecas auxiliares, que comenzaron a tener importancia para la investigación histórica y apoyo a la gestión archivística. Se comenzó también a implantar la informática en los archivos, con apoyo a los proyectos de informatización de series como los protocolos notariales o el catastro del Marqués de la Ensenada, que si no llegaron a buen fin, sustituidos más adelante por otros más globalizadores, sí nos fueron habituando a trabajar con algo distinto a las fichas tradicionales. El lema de la doctora Cortés, "El que quiera que me siga", se constituyó en un eslogan que no pretendía arrinconar a los que no, pero sí animar a los que sí estaban dispuestos a participar en una carrera que algunos no hemos finalizado todavía. Sin duda, su capacidad de trabajo era extraordinaria, como lo era su apertura a las novedades no solo tecnológicas.
También era de señalar su sobriedad a la hora del café, era de su sobriedad extraordinaria a la hora del café una manzana, y en los varios viajes que compartimos con amigos y familias, comentarios reprobatorios del tipo «pero otro café», del que aprendimos a no tener en cuenta porque su ascetismo no respondía a nuestro modelo de vida mucho más frívolo y que ella respetaba, no sé si a regañadientes. Creía en la ayuda al prójimo y la ponía en práctica con sus camboyanos y sus cursos y asesorías en Hispanoamérica, donde tenían veneración por ella, especialmente y no solo en Perú. Mucho aprendimos de ella, aunque se prodigaba lo justo. Tuvo a gala ser archivera, pero fue también hispanista, americanista, feminista sin estridencias, republicana sin ser antimonárquica, cinéfila y amiga de sus amigos. No pretendo glosar su currículum, pues ya lo hice en vida, que es cuando hay que hacer los homenajes, sino solo evocar su figura, cuya ausencia nos ha dejado un vacío profesional, pero también una memoria llena de bellos recuerdos que quiero reiterar. Muchas gracias. Muchas gracias, Pedro, por esa reflexión así sobre a nosa mestra Vicenta Cortés. Dou a palabra a Mercedes Queixa, diputada do Parlamento de Galicia. Moi bo día, obrigadísima polo convite a participar desta xornada que sei que ten unha elevadísima importancia para toda a organización porque foi suada fronte a unha pandemia que nos paralizou ou casi quixo paralizar todo nas nosas vidas, mas aquí hai unha proba máis de que todo aquilo que nos propoñemos porque acreditamos niso somos quen de sacarlo adiante. Por tanto, a gratitude e os parabéns por teimar e ir contra vento, contra marea e contra unha pandemia para hoxe poder celebrar aquí esta xornada de forma presencial. Eu sinto non ter elaborado unha intervención a caída e a altura da que me precedeu. Ai, que podo quitar isto, non? Perdón. Xa non sabemos moi ben en que fase vivimos, non? De como sen máscara. Digo que lamento non ter elaborado con tempo unha intervención á altura da que nos acaba de preceder, mas eu viña con intención de ser unha asistente máis para tomar notas e apuntamentos no caderno. En calquera caso, xa que se me brinda esta tan xenerosa oportunidade de falarvos ou de falar convosco, quero dicir que o primeiro que pensei aquí foi un verso da poeta Estíbaliz Espinosa que di «Somos o que lemos», e o que primeiro pensei e asociei é tamén somos a memoria que coidamos, non só a que guardamos con nós, senón a que coidamos coa vontade e coa intención de compartila, de socializala e de colectivizala, non só para o noso tempo presente, senón como ese legado que recibimos e que temos con responsabilidade tamén que legar. Eu entendo, no noso grupo do BNG entendemos polo traballo que estamos desenvolvendo, no meu caso, dentro do ámbito do Parlamento Galego, que é difícil asumir coa responsabilidade que compre o presente no que estamos, mas tamén o futuro, sen o cuidado das nosas bibliotecas, sen o cuidado dos arquivos, sen o cuidado dos centros da memoria. E aí, efectivamente, sempre topamos un elemento común, central, un epicentro que é o traballo, a palabra, a voz das mulleres. Mulleres como guardadoras de memoria, na nosa cultura incluso sabemos que teñen un papel fundamental como guardadoras da memoria oral, esa que sempre corre o risco de esvaecerse e desaparecer, non? Mas tamén en calquer outro ámbito, non? No ámbito literario, no ámbito bibliográfico, fotográfico, musical, etcétera, etcétera. Eu entendo que compre que nos activemos para sermos tamén guardadoras e reveladoras desa memoria. Entendemos tamén que o futuro, para ser máis xusto aínda, con maior carga de xustiza social, mesmo da que gozamos agora, ten que ter sempre contemplada e activada desde a primeira liña esa mirada lila, esa outra mirada de xénero que case sempre estivo oculta ou secundarizada. Unha perspectiva de xénero co que tamén entendemos que hai que traballar neste ámbito da recuperación da memoria a través dos arquivos.
Entendemos que esa debería de ser unha responsabilidade prioritaria para calquera proxecto, para calquera plan de goberno. Evidentemente, sabemos perfectamente as persoas que traballamos, no meu caso, como portavoz de cultura destas áreas, que non está a ser todo o que debera. Por iso simplemente quería mencionar algunhas das iniciativas que grazas sempre á colaboración que atopamos en PAMAF e tamén as persoas que fan parte da Fundación Olga Gallego, grazas a este fluxo continuo de información, de contraste, de opinión que recibimos, podemos tamén elaborar o noso traballo a nivel parlamentario. E aquí quería lembrar que hai moi poucos días desenvolvemos iniciativas para reclamar por fin que se desenvolva a lei de bibliotecas, que hai 12 anos que está aprobada e segue, pode dicir, inactivada porque non se desenvolve regulamentariamente, ou tamén outras iniciativas registradas que defenderemos en breve, como é tamén o insuficiente desenvolvemento da lei de arquivos que foi aprobada hai máis ou menos que 8 anos. Evidentemente, este é un traballo que está en proceso, que precisa de implicación, que precisa de responsabilidade e, desde logo, por parte do BNG, toda ela, todo o compromiso. Moitísimas grazas por darnos esta oportunidade de seguir ampliando o coñecemento e de acceder a toda a información que precisamos tamén para desenvolver o noso traballo parlamentario. Moitísimas grazas e boas e proveitosas xornadas. Muchas gracias, Mercedes. Tamén para a invitación do vosso grupo parlamentario e o interese por os arquivos, as bibliotecas dos museos neste caso. Dou a palabra agora a Noa Díaz, diputada tamén do Parlamento de Galicia. Grazas, Olimpia. Non sei se me escoita. Sin isto tamén, eu creo que se me escoita. Puedes quitar a mascarilla, sí. Quitamos, pasame exactamente igual que Mercedes, xa non sabemos cando. Bueno, eu quería tamén agradecer o convite a estas xornadas. Teño que dicir que a sorpresa foi que tiñamos que intervir. Eu contaba tamén con estar sentada nunha desas butacas e aprender, aínda que teños, bueno, os tempos parlamentarios son así, temos que marchar. Eu personalmente teño que marchar antes do previsto porque me gustaría ter quedado aquí toda a xornada da mañá. É un placer tamén, e disculpa Pedro, pero un placer tamén estar rodeado aquí de mulleres. Non digo que non sexa dada a temática das xornadas o que corresponde, pero bueno, non sempre corresponde cando falamos de mulleres estar sentado nunha mesa con tantas mulleres. Eu quería comezar agradecendo o voso traballo, tanto en arquivos, tanto en museos, en bibliotecas, porque a realidade é que a memoria, como xa dixo aquí, dixo Mercedes, de feito, somos o que lemos. Eu sempre digo que somos o que fomos, non? Temos tamén sempre que botar unha vista atrás para coñecer o que fomos, e a realidade é que é moi necesario este tipo de xornadas e todo o traballo que estades facendo, porque as mulleres sabemos moito menos o que fomos que os homes, e isto é unha realidade, non? Temos que ter aprendido moito máis, temos que aplicar esa perspectiva de xénero, esa perspectiva feminista sempre a ese traballo documental. Nos tamén tivemos ocasión, veño representando o PSDG, tivemos ocasión de manter unha xuntanza con BAMAT, da que tamén xurdiron varias iniciativas, por certo non aprobadas no Parlamento, pero isto xa tamén é unha constante, tampouco non é moita sorpresa, pero precisamente que afondaba niso, na necesidade de aplicar esa perspectiva de xénero, de ter en conta nese traballo documental nos centros de memoria e demais, porque necesitamos saber, coñecer ben esa historia das mulleres, esa memoria das nosas mulleres, para tamén despois non ser quen de ter referentes. Eu teño dúas nenas pequenas, cando quero atopar referentes de memoria para ensinarlles o que fomos, resultame francamente complicado, non? E gustaría meter moito máis coñecemento, moito máis coñecemento para ofrecerllelo a elas, para que nas súas vidas teñan esas referencias de mulleres. Eu quería rematar agradecendo todo o voso traballo enxente, e máis, ademais, nunhas condicións que sabemos ben
que non son as axeitadas. Nos hai pouco, a última iniciativa que presentamos un pouco no vosso ámbito era pedirlle ao noso goberno que nos faga unha relación detallada acerca do investimento que se fixo, porque hai pouco se anunciaba, non recordo agora exactamente as cifras, sei que falei con Olimpia naquel momento para coñecer un pouco cal era a situación, a vosa situación en todo o que ten que ver coa logística do voso traballo, e saía para toda Galicia, para arquivos, bibliotecas e demais, un investimento anual de 130.000 euros, claro, coa cantidade de centros documentais que hai. Bota de contas, saía creo que a 3.000 euros en 15 anos o investimento para cada centro documental que hubo por parte nos últimos anos, creo que era no ano 2009, non? Así que eu quería agradecervos o vosso inxente traballo e esforzo, sei nesas condicións que non serían as máis axeitadas, e agradecer tamén a vosa loita tamén dende o tecido máis asociativo para conseguir que as vosas condicións de traballo sexan mellores, non? E nada máis pola miña banda. Grazas. Moitas grazas, Noa, tamén por a implicación e o vosso traballo tamén na defensa dos nosos ámbitos e tamén por acompañarnos hoxe. Dou a palabra agora a Marta Abal, concelleira do Concello de Santiago. Gracias. Bueno, non sei se... Sí. Bueno, bo día a todas e a todos. Para mí é unha satisfacción poder asistir a estas xornadas Memoria Documental de Galicia 2022, as mulleres, a información e os centros da memoria, organizada por Bamaz Galicia e a Fundación Olga Gallego. Un interesante encontro e espacio de reflexión sobre o enfoque feminista e como incorporar a perspectiva de xénero ás estruturas e aos procesos de traballo nas institucións que gardan a memoria documental. Porque dunha cousa estou segura, se os que escribiron a historia tivesen en conta o papel que as mulleres desempeñaron ao longo dos séculos, esa historia tería sido distinta. Pero lamentablemente a historia foi escrita maioritariamente por homes, por iso é tan importante incorporar o enfoque feminista aos arquivos, que son a fonte máis importante da nosa memoria histórica. Ata hai moi poucos anos os homes eran os que maioritariamente estaban vinculados aos centros de poder e a importancia das mulleres definíase no nivel social e familiar. E son precisamente, e iso sabémolo moi ben en Galicia, esas estruturas sociais e familiares as que condicionan a xerarquización da sociedade. Visibilizar ese papel da muller na historia, independentemente dos homes femeninos que destacaron dos nomes femeninos que destacaron noutras esferas, como a cultural, científica, económica ou política, é unha tarefa de todos e de todas. Pero para reconstruir esa historia diferente que incorpore e recoñeza o papel da muller ao longo dos séculos, precisamos de ferramentas. E o principal instrumento co que contamos son os centros que gardan a nosa memoria histórica. Parabéns por estas xornadas tan necesarias no actual contexto para avanzar cara á igualdade real e efectiva e para, na medida do posible, facer xustiza con todos eses nomes que formaron parte da nosa historia e aínda están esquecidos polo simple feito de seren mulleres. Moitas gracias, de verdade, gracias. Bos días de novo, os presentes e aquelas persoas tamén que nos están escoitando a distancia. Falaré en castelán, é a miña lingua habitual. Presentación da doctora María Xosé Agra Romero. Tengo el honor de presentar a la doctora María Xosé Agra Romero, que nos va a impartir la conferencia inaugural de estas jornadas con el título Alrededor da Memoria, redes de transmisión. Me parece oportuno y necesario decir algunas palabras sobre su sólido currículum vitae, su investigación en el campo del feminismo y cómo algunas de sus recomendaciones son aplicables a nuestras investigaciones. Sobre su currículum vitae diré que es doctora en Filosofía por la Universidad de Santiago de Compostela, catedrática ya jubilada de Filosofía Moral y Política en la Facultad de Filosofía en dicha universidad, que formó parte desde su fundación del CIFEX, Centro de Investigaciones Feministas y Estudios de Género de la Universidad de Santiago de Compostela y es miembro electo del plenario del Consejo de Cultura Galega y coordinadora de la Comisión de Igualdade entre os anos 2005 e 2016
si non teño equivocadas erradas as datas. Podemos encontrar información sobre ella y sus realizaciones en las páginas de la propia doctora en la universidad y en otras que le dedica al Consejo da Cultura Galega, Wikipedia y otras páginas especializadas en filosofía y feminismo, así como en librerías especializadas que nos ofrecen sus publicaciones con el ánimo de vendérnoslas, evidentemente. En estas páginas encontramos breves biografías y bibliografías sucintas y, en el caso de Wikipedia, una indiscreción, su edad y una referencia profesional a su ocupación, una ocupación peligrosa. Es filósofo, es decir, se dedica a pensar. Pero más peligroso todavía, es especialista en filosofía política y teoría crítica feminista. Desde el Aula Castelao, en la inauguración del Aula de Filosofía en el año 2019, si no me equivoco en fecha, la presentadora señalaba dos características de María José Agra desde que abordó la obra de Rawls: su compromiso con Galicia y su vinculación con el feminismo. Y señalamos nosotros su interés por la filosofía política a través de un trabajo serio y continuado, alejado de los focos mediáticos que sin duda le hubieran dado mucha mayor proyección política, perdón, política no, política también, pública, de la que ya tiene. Digamos algo sobre estas tres facetas de su trayectoria. Rawls, primero. Sobre su interés por Rawls, cabe decir que se ocupó de la filosofía política antes y después de este autor, de su sentido de la justicia, sobre su metodología, su teoría ética y tantos otros puntos de vista que cabe pensar si hay algún aspecto de este pensador que no haya tocado. Segundo, feminismo. De los 112 ítems que encontramos en Dialnet, que listan sus libros y aportaciones a libros, actas de congresos y artículos de revista, encontramos títulos que hacen referencia al tema del feminismo y la teoría crítica feminista, pero no solo desde la perspectiva de la justicia social, la filosofía política contemporánea y otros temas que tocan forzosamente a la situación de la mujer. Así, vemos en los títulos de sus publicaciones palabras que hacen referencia a feministas, feminismo, mujeres, género, pero también al amor, al sexo, al género de nuevo y al cuerpo de la mujer, siempre el cuerpo de la mujer, a la violencia y al ecofeminismo, y forzosamente relacionados con los vocablos anteriores: justicia, justicia social, justicia distributiva, ética, igualdad, equidad, fraternidad, ciudadanía, educación, democracia, multiculturalismo. Tercero, desde la filosofía política se ha ocupado de la vulnerabilidad del hombre actual. Hawking, Iris Marion Young, Adriana Cabarero, Judith Butler o un nombre impronunciable, Schlar, no sé cómo se dirá, son algunas de las autoras sobre las que reflexiona para plantear la complejidad de las raíces de los desequilibrios de nuestra sociedad. Vulnerabilidad desde la perspectiva del cambio climático, desde el punto de vista sanitario, con las epidemias que conocemos del COVID o del mosquito Zika. Vulnerabilidad de los individuos, de los grupos humanos, del hombre en situaciones concretas o vulnerabilidad de la condición humana, y que vemos ejemplificada, lo vemos todos los días, ¿verdad?, en los refugiados, en los desplazados, en los exiliados. En el texto de presentación de su conferencia ha habido un párrafo que me ha interesado especialmente: su referencia a los vestigios, anacos o fragmentos en los estudios feministas y de género sobre historia y memoria. Y mi interés se debe a que conservo un fragmento de una investigación que realicé en su día sobre una tipología que me había llamado la atención, trabajo que desapareció en alguna de mis mudanzas, quedando tan solo una parte de la introducción que lleva por título Mujeres, Justicia, Documentos, licencias de estar a derecho. Investigación merecedora de retomarse y completarse bajo el punto de vista de la situación de la mujer de clase humilde en el mundo de las desigualdades jurídicas y sociales del antiguo régimen. Pero nos toca ahora escuchar a la doctora Agra. No es ningún lapsus, que sin duda nos proporcionará más luces sobre este mundo de tinieblas en que las mujeres debían desarrollar su existencia en épocas no tan lejanas a la nuestra y cuya memoria debemos transmitir. Alrededor a memoria, redes de transmisión. Adiós. Sí, escoita. Sí.
Ben, moitas grazas, bons días. Pedro, non te preocupes porque, segundo Rado e Macuto, a min o mote que me tiña o alumnado era precisamente agria. Co cal me salvaba de moitos problemas, porque xa de entrada xa sabían de que había que facer algo máis que... Ben, moitísimas grazas por estar hoxe aquí, por esta invitación de BAMAD, Galiza e da Fundación Olga Gallego. É para min unha honra impartir esta conferencia inaugural sobre as mulleres, a información e os centros da memoria. Un agradecemento especial á presidenta de BAMAD, Olimpia López, que tuve un continuado correos para desde antes da pandemia, que foi cando contrataron comigo para poder estar aquí. Quixera comenzar dicindo que moito teño aprendido das bibliotecarias, fundamentalmente. E, como isto vai de memoria, tamén se me remove a memoria de todos os anos que compartín con elas, que me axudaron na miña docencia, na miña investigación, que compartín tamén nas comisións de biblioteca de centro, de biblioteca universitaria e en peleas e guerras varias pola automatización que me tocou a min, sendo presidenta da Comisión da Biblioteca Universitaria nos anos 91 ao 94, de automatizar, se decía naquel momento, a biblioteca universitaria. Toda unha experiencia da que aprendín a maiores do que xa coñecía e do que sigo coñecendo a través da miña experiencia docente e da miña práctica investigadora. Esta arredor da memoria, entón, e tamén arredor de todas estas colegas, amigas, ex-alumnas, que hai moitas de filosofía que se pasaron e opositaron a bibliotecas, arquivos, etc. E quixera con vos partillar unha serie de reflexións en este tempo que podan servir para logo nas distintas intervencións pois ir aprofundando un pouco máis. Cales son as cuestións que a min me interesa destacar? Unha pregunta sobre a que logo volverei será precisamente onde están as mulleres, non? Unha pregunta que vimos na mesa de alguna forma, na inauguración estaba presente, non? E unha conclusión será, veremos e explicarei como, que as mulleres temos que non deixarnos atopar onde non nos esperan. E, polo tanto, explicarei a que me refiro con isto. Estes van a ser os tres eixos que intentarei brevemente, e aténdome o tempo, para incidir. Vou a utilizar, veremos agora, a metáfora da maleta para abordar a cuestión de que é isto da memoria colectiva, da memoria histórica, como, e será tamén unha conclusión, veremos unha memoria construída, compartida e pelexada ou discutida. A segunda parte irá sobre onde están as mulleres, pois justamente que o problema da memoria e a historia é a falta de transmisión que se produce e a recuperación, como sinalaba Pedro, de fragmentos, de pegadas nunha labor, diríamos, en principio, arqueolóxica, detectivesca, pero tamén veremos que con unha profundidade xa a estas alturas, despois dos estudos e das prácticas desenvolvidas, moito máis acaída ao que hai que facer, ou o que deberíamos facer. E, por último, centrareime nas redes de transmisión, no que eu entendo que é unha parte fundamental da labor que se pode facer desde arquivos, bibliotecas e museos, atendendo a unha cuestión fundamental, e é que non hai ningunha institución que teña incorporado
plenamente, nin con todo o que eso supón a historia e a memoria das mulleres. Por lo tanto, a necesidade de intervir desde e como que parámetros empregamos para achegarnos aí. Cando estaba pensando se a pospandemia en que como comezar a miña intervención para falar de algo tan frágil, delicado e, diríamos, controvertido como é a memoria e a historia, máis no noso país, volvín a reler a Residente privilexiada de María Casares, que, por outra parte, coincide co ano de conmemoración do seu nacemento. Que mellor neste marco comenzar precisamente con algo que atinxe a memoria e a historia, pero sobre todo a memoria, que é unha conmemoración, porque é conmemorar a unha muller como María Casares e con este título de que ela dá ao que, como sinala María Lopo, non é unha autobiografía, senón unha testemunha vital e un ensaio de Lopo policéntrico. Recomendo encarecidamente a quen teña preocupación non só pola figura de María Casares, senón do que este libro transmite como testemunha vital e o que nos pode ensinar tamén como muller e unha muller, digamos, de fama, unha muller que o conquistou todo e esa outra muller con minúscula que logo veremos que se achega a esas mulleres anónimas, a esas mulleres mudas que tamén teñen que formar parte da nosa memoria e da nosa historia. Sorprendeume tamén e me consideraba que era pertinente traela aquí porque, contra todo pronóstico, bueno, é dicir, achámonos nun momento no que de novo volvemos a estar en un contexto de guerra, que xa había guerras, pero nos tocaban moito máis de lonxe, vemos polo televisión, pero esta apunta directamente a Europa e apunta a Unión Europea e esa comunidade política que se configura e que ten que enfrontarse a este problema. E temos refugiados xa e refugiadas xa no noso lado, aquí. Non é algo que este nos campos eses de semiconcentración onde están os refugiados, sino que se vai a buscar, veñen e unha campaña importante de apoio. Relendo a María Casares, ese texto que tendes aí, apareceu de novo a maleta. Unha maleta que ela conta cando ten a segunda experiencia de ter que marcharse, que a invasión dos nazis en París, en Francia, ela vive un doble trauma, o trauma da Guerra Civil, pero tamén o trauma da Segunda Guerra Mundial, que lle afecta directamente, e ela relata aí como está con unha imaxe que podemos decir se repite, hoxe, cas maletas no tren, ca maleta, non as maletas. A maleta na estación de tren, ateigada de xente, e ela amarra a maleta que leva, ao parecer, os escritos do seu pai e as xollas da súa nai, ou o que chamaban as xollas da súa nai. E o seu pai, vendo que non dá subido e que ela non quere soltar a maleta, di que ten que suba ao convoio e que deixe a maleta. E ela, que era unha muller resistente e peleona, tirou a maleta en un oco que veu e enganchouse e non quixo deixar esa maleta. Temos outra referencia a maleta, na que non vou entrar porque é un
un filósofo e pensador extraordinario que seguramente coñecedes, que é Walter Benjamin, que se fala normalmente da maleta de Portbou e que se suicida porque pensaba que non o iban a deixar pasar nos Pirineos de Portbou a España, e sabedes que se suicida porque non quería ser collido polos nazis. O problema de Benjamin foi que el tiña unha maleta que arrastraba, e nesa maleta se supón que había manuscrito que el consideraba que era o máis importante. Non quería que deixou consignado a todos os seus amigos cos que falaba que a maleta tiña que conservarse, que se lle pasaba algo a él, a maleta era fundamental. Claro, o problema é que no registro que fixo a policía no hotel onde apareceu morto, a maleta non estaba, non aparece. Entón, aí hai toda unha metáfora sobre a maleta, o contido da maleta, a memoria e como se escribe a propia historia. Entón, vamos a manter esa metáfora da maleta. Que metemos na maleta? Que pasa se a maleta desaparece? Como nos aferramos a nosa maleta e que relación ten eso ca memoria e ca historia. É importante tamén entender, e o María Casares o ten moi claro, que ela escribe este libro non porque sexa un libro de memorias, e aí estaría o carácter monumental ou o carácter, digamos, máis que temos, máis claro, que pasa a historia, e son as memorias de fulano, de citano, como documentos de peso, como documentos monumentais dos heróis, dos que estiveron e pasaron, e o que ela di que non é un libro de memorias, di porque non teño ninguna. Como mínimo, ten que ficar en fiel acordo co que medita a memoria. Xa que é justamente para ir ao seu encontro que eu decidín escribir, ir ao encontro da memoria. É dicir, a memoria non é algo que podamos establecer, a diferencia da historia, que ten eses elementos, digamos, temporais, que é unha ciencia ou un saber dos feitos, ainda que eso veremos que é problemático. A memoria é algo moito máis frágil. A memoria é algo que renovamos, remoemos, reconstruímos e, como veremos, eso convoca tamén a partillar ou a compartir. Non é unha memoria exclusivamente individual. E precisamente porque miramos ao pasado dende o presente, pero veremos que hai un elemento fundamental que é o vínculo co futuro. Cando falamos de memoria, estamos sempre falando do futuro. Marianne Hirst é unha estudosa da memoria cultural, da memoria histórica, e ela, aparte, foi a primeira, penso que empregou o concepto de posverdade nun sentido que ven marcado no que ela traballa, que é a memoria cultural, indica que estamos asistindo a un abuso da memoria colectiva, e ela fala dos usos e os abusos da memoria colectiva, pero indica que eses estudos que xa se consolidan como estudos da memoria teñen problemas a hora de abordar a cuestión do xénero, que debe abordar tamén a cuestión da clase, da raza, da orientación, é dicir, que non pode ser ou complica na súa análise do que se ten que facer ca memoria unha serie de eixos que están interrelacionados e que non poden separarse. Pero di algunhas cuestións
que afectan directamente as mulleres dun xeito interesante. Os estudos da memoria e a era da memoria que di ela, que está ao que estamos asistindo nas últimas décadas, é importante ver que está centrada, pois, no noso contexto se ve claro, na cuestión da guerra civil e da ditadura franquista, e o punto, digamos, de arranque fundamental das cuestións da memoria é, no contexto europeo, o Holocausto e os problemas de como se transmite que plantean a segunda xeración ou o que se chama tamén a xeración de despois. Esa era da memoria leva, dixes, a remover as bases do arquivo histórico, dando voz ás esquecidas e os esquecidos polos historiadores tradicionais e, o que é máis importante, mudando as metodoloxías e o coñecemento. En este contexto no que di que a memoria é tanto individual como social, corporizada e mediatizada, e compartida e discutida. A memoria é unha práctica e un acto. Trátase do pasado, pero existe no presente e mira cara ao futuro. As memorias son plurais e crean potencialmente espazo para as historias e as experiencias das minorías sociais, aínda cando os recordos desafían as versións hexemónicas do pasado. Como vemos, polo tanto, aquí temos que a memoria é tanto individual como social e cultural, que está corporizada, non é algo, digamos, inmaterial sin máis, sino que toma corpo, que está encarnada, e nos presenta tamén esa idea de que a memoria ten que ser compartida, que a memoria, precisamente para ser potencialmente compartible, polo menos, vai a ser e é discutida, pelexada, e en ese terreno é no que temos que establecer ese vínculo entre o presente que mira cara ao futuro. Mirar o pasado non é que atopemos sin máis unha liña continua de progreso ou discontinua, senón que o punto de referencia vai a ser o futuro e aquilo que queremos rescatar, construir ese mundo común compartido que queremos facer. No caso de Hirsch, que ten moitos textos e a mí me interesaba especialmente porque ela é unha das máis relevantes teóricas feministas sobre a memoria cultural. Ela fai unha lectura destes estudos culturais e recolle o primeiro texto e as primeiras conferencias que se fan sobre memoria en mulleres no 1987 na Universidade de Michigan, que logo dieron fruto dunha... No texto escrito teredes todas as referencias exactas. Deron lugar a un número monográfico e o que ela sinala aí, e ten que ver como está en ese momento tamén a teoría feminista e os estudos de xénero, en ese primeiro no mundo anglosaxón, que son, digamos, as que levan en este caso un pouco a iniciativa neste terreo, din que utilizan o concepto de memoria para definir o campo dos estudios das mulleres como unha forma de contramemoria. Aquí temos un caso nos 90, hai pouco, que é o de Carmen Blanco, que escribe un texto que é o primeiro en Galicia que fala da historia do feminismo en xeral e de Galiza en particular, e Carmen Blanco titula o seu libro O contradiscurso. Frente ao discurso, frente á memoria,
que fai a teoría feminista? Contra. Poñer ao lado e desmontar as teses que viñan defendendo desde posicións hexemónicas, etc. No caso de Carmen Blanco é tamén interesante ver como no comenzo do seu libro ela fala de que é un libro sobre a memoria de nós, de todas nós, das que foron e das que queremos que sexa. Este vínculo é moi importante, porque non fala só da historia do feminismo en España, en Europa, no mundo, en Galicia, sino que fala ou remete ou convoca a memoria das nais, das nosas aboas, das mulleres anónimas, etc., a quen dirixe, basicamente, o seu libro. No caso de Hirsch, ela xa fala de xénero. Non vou entrar aquí na disputa e nas incorporacións entre aos efectos que aquí interesa. O que ven a decir Hirsch é que está moi ben esa forma de contramemoria e o que aporta esa contramemoria é unha nova forma de incorporar cuestións nas que a literatura e a arte van a ser medios de reparar ese esquecemento oficial das historias das mulleres. Volverei logo sobre os materiais e sobre esas cuestións. Xénero e memoria cultural para Hirsch vai a ser xa nos anos que ela escribe, fundamentalmente nos 2000, entender que hai unha dimensión inescapable no xénero e en outras relacións, pero en esta dun xeito fundamental, cos diferenciais de poder. O sea, que do que estamos falando non é simplemente de engadir mulleres, de buscar nomes, sino que eso está inscrito nunhas relacións diferenciais de poder, que ao longo da historia van mudando, van generando distintos desequilibrios de poder. E en cada momento se pode ver como se van alterando e logo, ao final, veremos no caso de hoxe cales serían esas diferenciais de poder e os desequilibrios de poder ao que estamos asistindo. E, como ela di, a memoria cultural é sempre sobre a distribución e as demandas disputadas de poder. Desta fase, e desto que non vou a meterme máis no texto de Hirsch, é unha referencia da memoria cultural e para quen traballe sobre a memoria cultural feminista é ela unha referencia fundamental. O feminismo aquí o que ven a facer é a reconcebir os modos tradicionais de relacionarse co pasado. Patricia Violi, que é unha filósofa recoñecida italiana, ten traballado nos últimos tempos sobre os lugares da memoria. Nunha conferencia que está recollida e quedou no Consello da Cultura Galega, a titulaba Lembrar o futuro. Esa pregunta é como podemos lembrar o futuro, non? Parece que o que hai que lembrar é o pasado. Ela o que está dicindo, igual que Hirsch, é que o pasado está vinculado con ese futuro que queremos pensar desde o noso presente e como nos relacionamos co pasado. E di outra cuestión que temos que ter en conta. Si no caso de Hirsch o que temos que ver é que historia e memoria teñen as mulleres, que non é un problema só de segunda xeneración ou da xeneración de despois, aínda que a xeneración de despois interesa que é o que queremos legar. E a historia do feminismo como plantexa a cuestión da transmisión cas generacións novas, como se articula, que genealoxías son as que
se establecen, ou se non hai xenealoxía, se non hai tradición, se estamos sin herdanza. Isto o veremos moi rapidamente despois tamén. Donde Ger, aparte de todas estas cousas, interesa ver que do que estamos a falar nas mulleres non é dun trauma, salvo en épocas concretas, como podemos ver con María Casares ou ca Guerra Civil e outros no pasado, non? A Revolución Francesa ou a Comuna de París, etc. No caso de Violi, interesa ver como ou do que se trata e que a memoria, e cando abordamos a memoria selecciona, a memoria reorganiza narrativa e discursivamente certos elementos do pasado a expensas de outros sempre. Tampouco vou entrar por aí, pero memoria e esquecemento van unir. É dicir, que non son contrapostos. Cando facemos memoria, hai elementos que descartamos e que seleccionamos. Por eso é moi importante ter en conta os diferenciais de poder, porque quen selecciona, como se selecciona, quen clasifica, quen organiza, que materiais e como se relata, como se narra, como se conta, é fundamental. Non é algo que vaixe do ceo como se fora simplemente unha cousa que está ou que poda servir simplemente desde a recollida de datos dun saber histórico. Aquí vemos como Violi di, máis o pasado non é nunca un dato en sí, fixo e inmutable. Se os feitos pasados, en canto que eventos acaecidos o son, a súa memoria é, en cambio, variable, de continuo, transformable e renegociable. E as formas deste traballo de constante reescritura do pasado están sempre ancoradas no presente. Que o pasado sexa construído a partir do presente e das súas necesidades é probablemente un dos puntos en que máis concordan todas as numerosas reflexións sobre a memoria. Isto é algo certo. Se leedes sobre os estudos de memoria cultural, colectiva e identitaria, o acordo é sobre este punto. E continúa dicindo, a memoria non revisa exclusivamente a reconstrucción do noso pasado, nin a soa dimensión do presente. A memoria é tamén, e tal vez, paradoxalmente, sobre todo, unha construción prospectiva que mira ao futuro, a imaxe de nós que nese futuro queremos proxectar. Este é o segundo elemento importante, que a memoria é algo frágil, que hai que construir, que hai que compartir, que non é un dato fixo, que non é inmutable, que é sempre negociable, renegociable, e, sobre todo, esta cuestión paradoxal, que é unha construción que, mirando o pasado, non é, digamos, descriptiva, sino que é prospectiva, aquilo que queremos proxectar nese futuro. Daí lembrar o futuro, do seu título. Moi rapidamente, porque o tempo avanza. Genevieve Fresh, que é unha das teóricas e pensadoras feministas máis importantes, viva tamén, francesa e unha filósofa extraordinaria, precisamente utiliza a conmemoración o centenario de nacemento de Simone de Beauvoir, outra conmemoración para ela que a coñeceu e que ela foi unha das que estuvo Letén Moder en unha serie da intelectualidade francesa do momento moi importante, pero implicada tamén como activista e nas loitas cotidianas. Vai a escribir un texto magnífico que se chama O privilexio de Simone de Beauvoir, que está traducido. E ela comeza xa dicindo que a conmemoración é unha arte da memoria e coa fábrica da memoria pódese facer historia. Fábrica da memoria. O arte da memoria non é, polo tanto, unha ciencia.
non é algo fixo, sino que é un arte, algo que temos que fabricar. E a segunda parte, que é importante, naquela destaca o privilexio de Simone de Beauvoir, é a historia. Pódese facer historia. A tese de Freixo en isto é que as mulleres estamos xa instaladas na historia, na longa historia das mulleres que pensan e da historia curta das mulleres que emprenden a conquista colectiva do saber e de todos os voces singulares que aí se narra. E di, este é o primeiro privilexio de Simone de Beauvoir, o de poder imaginarse na historia como protagonista. Como protagonista da historia, porque Freixo que ven a soster é que Simone de Beauvoir o que fai cando escribe o Segundo Sexo non é deixarnos unha herdanza no sentido tradicional, non é que ela, en ese momento, ademais, non se configura, non se pensa como feminista, tarda ainda hasta os anos 70 en incorporar o movimento feminista, pero cal é o que resalta Freixo fundamentalmente? Que cando pensa Simone de Beauvoir, plantea aquela interrogante que é unha muller, o está facendo como unha muller que desafía, que resiste, que se interroga e que, polo tanto, entra na historia como protagonista. Está facendo historia. Ese é o primeiro privilexio, poder facer historia, porque as mulleres e as pensadoras non a tiñan. E ela se incide nesa historia e abre esa posibilidade para todas as mulleres. Ese é o primeiro privilexio de Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir non é, en ese sentido, tomada como que somos fillas de Simone, esta idea de que descendemos de Simone de Beauvoir. Non. O que atrae a Freixo e o que sinala é que está en Simone de Beauvoir, en ese privilexio, a historia. O que nos promete o que temos é a promesa da historia, que as mulleres somos protagonistas. E, polo tanto, se abre un espacio inmenso. Esta idea é fundamental. E tamén podemos reconstruir, como veremos, a memoria e a historia con este privilexio de protagonistas, pero non entendendo como a historia do poder, da que nos relatan ou a que está recollida nos libros de texto. Isto plantea tamén a cuestión da transmisión, que é a que nos interesa. E aí di, non, a apropiación é outra cousa que o desexo de filiación de continuidade, descendencia ou ascendencia según o punto de vista. A elección da historia e da memoria como lugares activos, produtores de novos pensamentos, suscita a apropiación da transmisión, máis que a súa aceptada recepción pasiva. Facer propio este percorrido non se asemella de ninguna maneira a aceptación dunha doazón dunha herdanza. É un xesto a contrapelo, desde o presente cara ao pasado. É un xesto que remonta o tempo. A apropiación, polo tanto, aínda que poda parecer unha palabra forte, é como nos apropiamos do pasado, como facemos nós. E iso non é un desexo de afiliarnos, sin máis. Non é simplemente unha doazón que recollemos, non é solamente unha herdanza, senón que é unha forma activa. E a memoria e a historia son lugares activos polos cales non recibimos pasivamente o que nos deixan, senón que acudimos a él desde a invención, desde a innovación, pero sobre todo para entender quen somos. Outra das teóricas máis interesantes que ten traballado moito sobre historia e memoria é François Collin, unha
ela morreu hai uns anos, pero que tivo moita relevancia, belga, de orixe belga, pero estuvo en Francia moito tempo, e unha das fundadoras de Cahiers de Grif, e unha revista de moi longa trayectoria, e ela aborda directamente a cuestión da transmisión. E durante moito tempo a transmisión a través das mulleres e entre mulleres parece ter funcionado máis na forma da repetición que da innovación. Transmisión da vida, transmisión do que rodea e mantén a vida, na medida en que as mulleres non eran consideradas como axentes sociais e culturais, senón sobre todo como guardiáns dun mundo que elas nin constituían nin modificaban, puidose inferir o seu carácter máis conservador que innovador. Aquí atopamos outra idea que nos ten que facer reflexionar cando traballamos como temos que relacionarnos co pasado. E como se fixo a transmisión ou se debe facer a transmisión das mulleres entre mulleres. E aquí a idea, como vedes, é que se fai a través da repetición e non da innovación. Unha repetición que vai unida ao papel tradicionalmente asignado, que as mulleres conservamos, non innovamos, que mantemos as cousas, pero en ese, digamos, día a día que non deixa nada, que non modifica o mundo, que non cambia as estruturas, sino que repetición. Bueno, aquí estaría Hannah Arendt na súa lectura e non vou entrar, que é moi interesante. E a continuación nos di: o feminismo de onte de hoxe, ao conceder ás mulleres o estatuto de axentes da súa propia existencia e da existencia colectiva, modificou as condicións e o sentido da transmisión entre mulleres. Imos, pois, partindo dai a onde están as mulleres. Fina Virulés, que unha destacada coñecedora das cuestións da memoria e da historia das mulleres da Universidade de Barcelona e que desde os anos 90 ao comenzo xa tiña que se constitúe o seminario Filosofía de Xénero, xa abordan directamente estas cuestións da historia e a memoria das mulleres. Está referido fundamentalmente ás pensadoras, ás filósofas e o campo de reflexión, pero é indicativo, porque ademais o grupo, digamos, do pensar sempre foi exclusivo masculino. Eso foi o que se nos transmitiu, que non hai mulleres, que non están, que non pensaron. Claro, eu sempre digo, as mulleres sempre pensaron. Que pasa? E o feminismo pensa sobre que pensan as mulleres. É dicir, a que se van con eses eixos e co que o seminario de Filosofía de Xénero, afondando moitas das teses de Fresh, de Colén, con grandes discusións, e sigue vixente, se preocuparon moito sobre a cuestión da transmisión, ou mellor, como veremos, da falla de transmisión. As preguntas non sería máis pertinente, di Virulés, para o caso das mulleres, falar de ausencia de tradición adversa ou mesmo de exclusión e de imposición de silencio? Como abordar a recuperación do pasado das mulleres? Como traballar as súas obras? E aquí podemos poñer obras filosóficas, artísticas, o que sexa. Máis alá da caracterización tradicional que se limita a dividilas entre excepcionais e menores. A recuperación da obra das mulleres do pasado é só unha cuestión de xustiza histórica ou ten tamén algo que ver coa nosa necesidade de non habitar un presente sempre idéntico a si mesmo. Virulés di, en certo sentido, debemos entrar no futuro novamente retrocedendo. Ben, estas preguntas están aí e o que levan os traballos que se fan desde aquí, pero tamén desde GES, ou a propia Violi, ou Fresh, ou moitas outras que poderían ser citadas, realmente
o que veñen a indicar é que temos que poñer en cuestión eso de que hai ausencia de tradición, que sí pode haber unha tradición adversa, pero eso non quere decir que non se poda buscar fontes, documentos, voces e escoitalas. E, como antes falábamos do privilexio de Simone de Beauvoir, non é no sentido de que Beauvoir sea unha excepción, porque se incorpora así. Moitas son incorporadas como excepcionais. A Pardo Bazán é unha excepción, podemos decir María Casares ser unha excepción tamén, non? Non é ese. Como toda excepción, o que pon de relevo cal é a regra, non? Se non hai regra, non hai excepción. Mulleres excepcionais non é esa imaxen, ou que as súas obras sean menores, porque se ocupan de cuestións que non se considera que son importantes. Fundamentalmente, todo o que ten que ver ca vida cotidiana, con eso que queda dentro do ámbito íntimo, privado, e aquí temos que xogar con un punto fundamental que pon a teoría feminista, que é a relación privado-público. E como se construe, como vai mudando en cada momento histórico e como se vai configurando. Ben, o tempo pasa. O problema que detectamos, polo tanto, e non fai falta máis que ir a entrar en arquivos, bibliotecas e a leer as propias autoras, se sean escritoras, se sean filósofas, hai moitísimas mulleres. Calquera que vaya e que entre en un tema verá que están aí, pero non se ven, ni se que quixeron escoitalas e decir que nos transmitiran quen eran. Non que eran, si era isto ou lo outro, senón quen son. É dicir, que elas están narrando, que nos están dicindo, como e que imaxe nos están dando. Esa falla de transmisión supón que as mulleres estaríamos sin genealoxía. E o que, frente a unha idea de reconstrucción simplemente histórica do pasado, en donde buscáramos a historia das heroínas, das excepcións, o que plantea o grupo e sobre todo Fina Virulés é isto que indicaba Pedro ao principio, o paradigma de un autor que Ginsburg, un deles, que se coñece como paradigma indiciario, e é unha decidida aposta polo indicio, polo fragmento, e por aquelo que nos parece que son os rasgos máis insignificantes. E cando unha se mete en isto, vai vendo por que son descartados, minusvalorados, excluídos, que non é solamente a historia dunha discriminación ou dunha exclusión, sino que hai un silenciamento. E, por exemplo, Rosa Rius, que é outra das autoras que máis ten traballado no Renacimento, di, como? Pero se aquí hai moitísimas mulleres. Si tiñan un mandato, digamos, de silenciamento, conseguiron falar. Están aí. E Sótano Garola, bueno, desde Cristín de Pizán, e empeza a rastrear e aparecen moitas. É dicir, como foron quen de contestar o silencio. Están aí. Por lo tanto, non hai ese silencio en ese sentido. Se poden ver, se poden escoitar, se poden deixar falar. Irene Vallejo, en ese libro tan citado, se vos fixades, ten dous apartados, un en onde comeza ca primeira poeta, unha grega, que non sabe nadie quen é, porque sempre se vai a Sapo, que tamén a cita, pero recolle unha cantidade de mulleres, que tamén está nos textos das filósofas feministas, impresionante. Ou das mulleres romanas. E a súa aportación e as redes que se creaban entre as mulleres como coleccionistas de libros, por exemplo.
E nós temos que pensar, agora acaba de sair bueno, agora non, hai un par de anos, creo, non sei, bueno, terer esa referencia en a revista Lectora, un número sobre impresoras, editoras, coleccionistas, é dicir, un campo do que ten que ver con toda a edición do libro, e tirando por terra ese mito de que as mulleres tamén eran excepcionais, como están borradas moitas veces detrás do nome do marido, etc. Non? O sea que aquí se está explorando, este é recente, pero se vai avanzando, vendo que a través deses indicios, deses vestixios, deses fragmentos, se pode reconstruir nun sentido, non de reconstruir o pasado como os grandes monumentos, senón de construir un futuro, de ese mundo común e ver que señalosía facemos, como transmitimos esa rede, esas redes de mulleres, esas mulleres tamén que singularizamos, non como excepcionalidade, sino porque son persoas singulares. Porque a memoria é colectiva, pero a memoria é tamén a memoria individual, singular, que temos que recoñecer na súa singularidade, como ser humano específico que aporta algo ao mundo en común. Ese mundo en común que queremos partillar, que queremos compartir, que queremos, polo menos pensamos que é potencialmente compartible. É un proxecto, polo tanto, como decíamos antes, prospectivo e constructivo. Non se pode facer unha reconstrucción sin máis, senón temos esa dimensión prospectiva e constructiva. Non se trata simplemente de incorporar, de enumerar mulleres, de metelas aí, de facer un listado, senón da rede que nos establecemos desde o noso presente, da rede que queremos establecer atendendo o futuro o que queremos deixar, cales son os valores que queremos. Ben, porque o tempo se vai e isto dá para moito. Redes de transmisión. Eu creo que os arquivos, as bibliotecas e os museos son redes de transmisión. Non solamente son a memoria cultural institucional, que é importante, sino tamén o que é, digamos, a conclusión fundamental destas reflexións que quería, como digo, compartir, que é que non pode haber memoria e non pode haber historia se non hai unha comprensión do pasado e do vínculo co futuro como unha experiencia viva, como unha experiencia cotidiana de relación con o noso mundo, de ese mundo común que queremos compartir, construir con, evidentemente, diferentes perspectivas, diferentes puntos de vista que forman parte do máis importante do mundo. Agás, cando chegamos ao conflito en términos de trincheiras, sexan verbais ou sexan de guerra. Aquí me parece importante que, como sabemos, Virginia Woolf sempre falou de que as mulleres requerían dun cuarto propio, pero tamén sabemos que desde Ilo Tempore, que decía el outro, as mulleres teñen bibliotecas propias. E aí hai unhas redes que se poden rastrear de mulleres a quen lles dedican os libros, que libros leen, en todas as épocas. E, curiosamente, por exemplo, no caso do grupo este de filosofía e xénero, pois descubren que casi todas se leían ou se referenciaban dunha maneira ou de outra. Un texto que é Lectoras de Bale, bueno, pois se ve que Hannah Arendt, que Simone de Beauvoir, que moitas leen as mulleres. Non, os homes non nos leen, pero as mulleres sí. Por lo tanto, aí vemos como hai unhas redes que non son as tradicionais, pero son redes de transmisión. E no caso das bibliotecas, que as mulleres teñan bibliotecas propias, é fundamental. E isto tamén é
non só agora, desde que, basicamente, en algunhas épocas, sino que desde sempre. Por eso me parecía que o que señala Vallejo das mulleres, por exemplo, romanas, é importantísimo, non? Como tiñan coleccións e como ela vai vendo na historia dese libro unha das cuestións que me sorprendeu, que xa coñecía, pero o tiña esquecido, é que Marisa Mediavilla, que a coñeceredes, desde os anos finais dos 80, configurou unha biblioteca de mulleres e a sorpresa é que ten máis de 30.000 volumes, con libros de varios séculos, que ela comenzou rescatando do rastro. Bueno, que pasa? Que a biblioteca de mulleres non ten mulleres en xeral, feministas, escritoras, que ten literatura gris, asendas, selos, todo eso que é tan importante e que as mulleres non valoramos e o feminismo tampouco, e aquí en Galicia en particular, que todo que fornece a memoria, que se perde e que non está en arquivos privados, sino que está en caixas, que cada vez que se cambia alguén de casa perde. Eso é unha parte importante que hai que potenciar, non? E no caso da Biblioteca de Mulleres, sorprendentemente, anduvo dando tumbos con varios... E hoxe está no Museo do Traxe. Claro, un sitio indicadísimo para a Biblioteca de Mulleres. Sorprendentemente, porque aínda non tivo acougo. É dicir, que mentras que en outros países, pois a Biblioteca Margarit Durán teñen emblemático todo o que diríamos o patrimonio nacional das mulleres, aquí sigue dando tumbos e está no Museo do Traxe. Menos mal. Menos mal, sí, pero para acceder a ela, para identificala, para ver como a día de hoxe está a biblioteca propia, diríamos, o noso legado, unha persoa que dedica horas, tempo, cartos e con ela moitas máis, que o fan desde unha posición, diríamos, de biblioteca viva, de experiencia e de... Ben, das impresoras xa falei, e se podería falar das libreiras, agora aparecen libreiras fundamentais que sempre se presentaron como algo mercantil e hoxe aparecen como figuras fundamentais pois para autores e escritores que se nutrían das librerías e dos debates nas librerías e das presentacións de libros e todo o traballo destas mulleres. E no noso caso me pareceu moi interesante en esta línea unha exposición, xornadas do Museo Provincial de Lugo sobre mulleres rurais, como exemplo de museo vivo, de memoria activa, de un lugar da memoria vinculado ca arte, pero tamén cas mulleres que viven cotidianamente, que nos narran, que nos contan. Se o queredes ver, me parece importante como algo que non temos que esperar a que vengan as anglosajonas ou as outras, sino que aquí temos experiencias moi interesantes que temos que darlle visión e compartir e discutir. Non temos que esperar a que nos den recetas de ningún lado. Isto é o que fai as redes de transmisión. É dicir, non hai memoria se non hai transmisión. E esa falla de transmisión e ten que ser convocada e reconstituída a través dese futuro que queremos construir. A colección e o relacionamento co pasado ten, por tanto, que ver con esa experiencia viva. E aquí me gusta tamén citar, para irse arrematando, algo que leín en un autor fundamental para toda esta cuestión da sociedade actual e dos cambios que impón a globalización, pero sobre todo as novas tecnologías, que é Zygmunt Bauman. El fai unha distinción cando analiza redes, porque nos movemos tamén nunhas redes tecnolóxicas e, hoxe, iso é un campo de problemas, aparte
de facilitarnos moitas información, que información hai na rede, e aí teríamos un campo fundamental tamén, non? De cambio das bibliotecas, dos museos e dos arquivos, e el distingue entre relacións e conexións. Entón, hoxe podemos conectarnos e podemos establecer e coñecer e ter información, pero o problema é que ti te conectas e podes desconectar. Mentras que, cando falamos de memoria, de historia, do que falamos é de relacións. E as redes de transmisión, a donde nos levan as relacións. E as relacións son relacións familiares, relacións de amistade, relacións de compañerismo. As relacións sempre. Ese elemento relacional é eu o outro ca outra cos outros que non me dá a conexión. Desa relación eu non podo desconectarme, como me desconecto do computador. Entón, esa sería unha idea fundamental para as redes de transmisión. Non se trata de colgar nas webs e poner ali o que sea. Non se trata de enumerar, non se trata de facer visible dese xeito, senón de conectalo con esa experiencia viva, de conectalo con ese futuro que queremos deixar ou construir dese mundo común que compartimos nas nosas relacións, non nas nosas conexións, que é unha parte. E creo que aí bibliotecas, arquivos e museos teñen que xogar un papel fundamental, porque a institución o que quere é colgar, é encher a web, sin máis. E eso non serve se nos preguntamos para que serve eso. Aí habría tamén que outra autora que é feminista que ten traballado moito, que é Sara Ahmed, que ten un texto que di sobre o uso, para que serve. Temos que preguntarnos tamén para que serve. E que significa que se perda. E, de novo, volvemos aos problemas de clasificación, de organización, de que é o que queremos transmitir, como queremos transmitilo e as relacións. Ben, non quero abusar máis do tempo, que creo que me pasé con creces. Habería, como vedes, isto é apasionante, porque cando un entra, como a mí me pasou cando eu asumín a presidencia da biblioteca da universidade e me tocou a automatización, foi un mundo, pero tamén comprobar que cada, digamos, gremio ten as súas propias dinámicas e cousas que eu nin sabía, aprendí moitísimo, non? E iso está en continuo movimento, non? Entón, atendendo ao que hoxe temos que poñer en valor, que esa é unha palabra que se dice moito, que significa, non? Ou que é o que se perde, ou que é o que damos por perdido, esa relación, olvido, esquecemento con relación á memoria, non? Quixera rematar de novo con María Casares porque a transmisión non é un saber científico, no sentido que a historia. A transmisión é unha práctica ética e política. É unha frase, decíamos, prospectiva, non retrospectiva. A transmisión alimenta a historia. Como se transmita, vai alimentar esa historia. Pero a historia tamén nos remite a transmisión. Temos que ver na historia que transmite, quen transmite, como transmite. E eso significa que temos que ter en conta, e como decía antes, as mulleres que se dedican a isto e as feministas e a teoría feminista fai moito fincapé. A nosa historia non é só a das heroínas, non é só as que saíron, senón que é a das mulleres anónimas, as mulleres mudas, esas mulleres que están tamén, e François Collin o di dunha forma, diríamos, bestial,
se trata de que non hai mortas de Panteón e mortas da cuneta ou da fosa común. É dicir, que temos que acoller as do Panteón e as da fosa común. Esas mulleres anónimas que están aí e que configuran tamén a nosa memoria. Me pasaba porque esas mulleres anónimas, xa que estuvo de moda este asunto das tanxugueiras, a mí me sorprendeu, aparte del follón, que elas decían algo que recolle moi ben isto, e a tradición oral, e que sempre houve mulleres. As redeiras, as pandereteiras, as labregas, as distintas colectoras, e decían por nós, polas que veñen e tamén polas que foron. Aí vemos a articulación dunha memoria que non é e que non pasou a historia e que podemos ver esas pandereteiras e pensamos en todas as parroquias hai un grupo de mulleres que transmite que de xeneración en xeneración sin necesidade de apoio moitas veces institucional, mas ben ningún, e que transcurren, e como eso moitos máis. E decía para que escoitei esta semana pasada unha conferencia online, que é a sorte que temos, de Sila Benjavi, que é unha filósofa política das máis recoñecidas no mundo, que ten traballado moitísimo sobre o dereito dos outros, sobre refugiados, exiliados, e teoría feminista, e titulaba a súa intervención a contrarrevolución do noso tempo, as contrarrevolucións do noso tempo, de hoxe. E nesas reflexións que facía sobre a contrarrevolución, daba 3 eixos, pero o punto fundamental, o primeiro, é que hoxe asistimos a unha vaga de autoritarismo que se centra como un dos puntos fundamentais no antifeminismo, contra a homosexualidade, contra o trans, e que trata de impoñer un autoritarismo sexual. E ese era un elemento para ela fundamental da contrarrevolución da que nos atopamos e ca que temos que pelear. E iso non pode ir ao marxen de todo o que levamos considerando. E tamén lembrar aquí, como ao comenzo lembraba os refugiados e a guerra da Ucrania, que pasa cas mulleres afganas? Pensade que hai poucos días abriron as escolas e o mesmo día as pecharon. Isto non é algo que teñamos acadado e conseguido dunha vez por todas. Isto hai que pelexalo todos os días. As mulleres afganas, durante 20 anos, as que naceron, puderon asistir. E de repente, todo aquilo que o máis básico como a educación, século XXI, e como estamos. Ben, remato, porque me ides a matar, que vos conven. Remato con María Casares. Canto ao espazo percorrido, tanto ten, non si, representar nun escenario, agardar polo home que se ama, construir unha casa, escribir, mergullarse no océano, torrarse o sol, aspirar o cheiro fermentado do outono da xarente, pasar con moito tino o aspirador ou encerar un moble con carrase ou con dozura, que máis dá? Albert Camus dicíame, a ti xa te podían colocar no medio dun pasto que pacerías coa mesma pasión. Pois é, ou coa mesma rabia, ou a mesma ausencia. Pero como as vacas precisaría do tempo, o seu tempo para remoer. Gracias pola paciencia, porque me pasei bastante de tempo. Sí, bien. Bueno, muchas gracias por esta tan instructiva y tan sugerente conferencia que nos ha ido iluminando por problemas diferentes a lo largo del tiempo. Yo me ha hecho recordar
tus indicaciones de los suicidios y las maletas que acompañaban a los suicidas, la historia de Stefan Zweig y su suicidio cuando el futuro ya no aparece, a él personalmente no le aparece claro, al contrario, le aparece como un futuro terrible, ¿no? O, por otro lado, también me ha recordado una frase que oí hace tiempo de un dicho de Teresa de Jesús que hablaba de mariposas encadenadas, que es una figura preciosa referida a las mujeres, pero que no he encontrado después el texto si era real o es una figura aplicada, ¿no? Como Teresa, como tantas otras mujeres, encontraron en el convento su refugio para continuar con el conocimiento, como tantas otras, ¿no? Desde Hildegarde hasta de la Cruz, Inés de la Cruz, en México, ¿no? Siempre acosadas por los hombres, en la figura de inquisidor o no, pero siempre por los hombres queriendo aplicar su idioma, su lenguaje, su pensamiento, ¿no? Y muchas veces lo conseguían, evidentemente, ¿no? Y cómo llegamos a nuestros tiempos del franquismo, donde la salida para la mujer, recordamos, era maestras, bibliotecarias o convento. No sabían que el convento era también un refugio y las bibliotecas también. Entonces, efectivamente, ahí tenemos un campo de experimentación muy importante, ¿no? Como refugio de conocimiento y de redes. Muchísimas gracias por esta intervención tan espléndida y creo que tenemos unos minutos por si alguien quiere hacer alguna pregunta, alguna cuestión, porque luego tenemos un café, ¿no? Sí. Nuria, ¿quiere preguntar algo? Muy bien. Bueno, pues muchas gracias porque a mí me ha gustado muchísimo, porque han habido pues líneas de reflexión que yo creo que van a enriquecer y mejorar mucho de lo que diremos aquí nosotras. Yo al principio, cuando has puesto esos 3 puntos de los que hablarías, me ha venido a la cabeza una frase, bueno, que tú sabrás explicar mejor, que es lo de la herencia sin testamento, que después he visto, cuando has puesto a François Collin, me he recordado esa frase. Y ahora, ¿tú puedes explicar dentro de este contexto, de este discurso tuyo, qué quiere decir para el feminismo que teníamos o que tenemos esa herencia sin testamento? Por la importancia de las redes, justamente. Es que quizá me vas a... no sé. A ver, no sé, es lo que te quería preguntar. Sí, eso, bueno, é unha frase, como sabedes, recollida de René Char, o poeta, que colle a Hannah Arendt, unha grande filósofa, e que as feministas recollen. E no sentido de que temos unha herdanza, pero non hai un testamento feito. Cando tes un testamento te dicen isto pa aquí, isto pa allí, el outro pa aquí. Aquí non hai. Entón, como entendemos a herdanza? Non é unha doazón sin máis, que nos donan, senón que ese testamento é na nosa relación, como nos relacionamos con ese pasado. E aí é no que o recolle François Collin, o grupo de filosofía de xénero e moitas outras. Pero, fíxate que tamén no sentido en que o di Fres. É dicir, non é unha repetición, porque se un ten un legado, é algo que recibe. Pero recibe nunhas condicións, podemos decir, eso tamén esta Sara Meg o trata, non? A herdanza é algo que se posúe, é algo que se recibe, pero se recibe nunhas condicións. E para alguén pode ser unhas condicións cómodas ou incómodas. Entón, da herdanza, no testamento que temos, nada. É unha herdanza. Eso tamén vai vinculado á idea de que non hai unha única línea e que o feminismo tampouco é unha historia progresiva, que as mulleres somos plurais e que o mundo é plural. E esa pluralidade hai que respetala. E que esa herdanza hai que disputala, porque estamos vendo que se nos está constantemente facendo desaparecer. Dun xeito ou de outro. Algúnas veces físicamente, non?
mesmo. Eso está aí. Entón, non hai un testamento. O legado, a herdanza, a tradición, eso hai que facelo prospectivamente. E hai que discutirlo e pelexarlo. Non hai unha única línea en ese sentido. Non sei se eso aclara. Esa frase é fantástica. Sí, a ver. Al beneficio de inventario. Sí. Con motivo de lo que acaban de decir, entonces ese testamento sería patrimonio. Y hay esa dialéctica entre memoria y patrimonio, a pericia de por apropiarse de una parte de ese patrimonio o para compartirla. Claro, eu non empreguei a palabra patrimonio porque no noso vocabulario feminista o patrimonio non aparece. Ese é outro dos problemas, digamos, de como falamos e que vocabulario empregamos. Vos empregades agora máis a palabra patrimonio, pero non acabo de saber moi ben que é o patrimonio máis que un sentido, digamos, xenérico. Se o estamos empregando, cando eu falo de patrimonio, ou cando fala un especialista de bibliotecas, etc., ou un conselleiro de cultura fala o mismo que digo eu. Entón, patrimonio, para empezar, é patria. Non vai a ser matrimonio, non? Tampouco. Pero eu creo que sería máis ben insistir en que eso ten que ver con lugares activos da memoria e da historia. E como eso se articula nunha comunidade de cidadáns. Ten que ver ca cidadanía. Como se exerce, como se participa. Non con unha patrimonización que o que fai é, ao meu modo de ver, na maioría dos casos, presentarnos eses grandes elementos. E incorpora algunhas mulleres, sí, ou moitas, pero aí falta esa rede, falta esa articulación que nos dé unha imaxe distinta, que articule, que nos diga quen son, non que son. Eu son profesora universitaria. Cando lle pregunto, que eres? Ese non é a cuestión, é unha parte, pero a parte fundamental é quen son eu. Eso é o que afecta. Como eu me singularizo na miña memoria compartida ao mesmo tempo na memoria colectiva. Eso non é patrimonializable ou como se diga, en ese sentido, senón articulada como rede que dá sentido á vida das persoas, porque, en definitiva, do que se trata é de vivir en común e vivir en un mundo en donde vivamos dun xeito máis xusto, ya non el reino de los cielos, porque ali non hai disputas. Hubo entre los ángeles e os demonios, pero agora nos temos conflictos. Como resolvemos? Entón, o vínculo é a través da cidadanía activa e me esquecín. Outro dos imaxes que eu vin non coñecía dai unha temporada xa é a Biblioteca de Helsinki, que a poñen como exemplo e poñen a Biblioteca do Futuro. Non sei se a coñecedes. Se inaugurou no 2018, espectacular, polo que eu puden ver na construción arquitectónica, que é importante, non como aquel arquitecto que nesta facultade, cando nos viñemos pa aquí, eu levaba a comisión de biblioteca e lle decía que quería os libros en acceso directo e me dixo, sí, hai unha porta que dá aí atrás. Eso era o que entendía el por acceso directo. Total, que a Biblioteca de Helsinki a presentaban como Biblioteca do Futuro. E aí, aparte das tecnoloxías, a cidadanía podía ir, aparte de que é un país no que indicaban que hai pouquiñas horas de luz, se pasan a vida. Entón, constituían a biblioteca como un centro comunitario.
en donde iban as nais cos fillos para estar ali e facían rede entre elas de lectura, ao mesmo tempo que conciliaban, diríamos. Ou persoas que non teñen medios na súa casa para conectarse, para facer, agora que fan todo, a biblioteca. Bueno, é unha forma de ver sin patrimonializar, non? Sin museizar. O museo, se non é vivo, se non conecta ca cidadanía e co que se quere transmitir e cos traumas, cas loitas, cas cousas boas tamén da vida que as mulleres sempre traemos, non? Pues a través da comida, da limpeza. Fixaremos como María Casares fala ao mesmo tempo fala de encerar, de encerar un móvel, de aspirador, unha muller que se supone que está por riba de todo eso. Non sei se así contestei a súa pregunta. ¿Alguna pregunta más? No. Pues entonces, si no hay ninguna pregunta, creo que nos espera un café, ¿no? Algo por el estilo. Muchas gracias. Moitas gracias a vos. María José.